been a long night. I couldn't sleep at all in this sadness fading my life. Sun's rising, I get up, decided to close the door. Determined to be the woman that I wanna be, and bring back the power that lives deep inside of me. Deep inside of me, there must be something brighter far away from here. I've got to save it before it's too late. Before I burn my heart and kill my soul. Don't you think I don't care? 'Cause I would have given everything. And I've got to go and face this fear that's holding me back. Maybe I was wrong about you. You're not the man I imagined that I saw in you. I just asked for love and affection. Feel protected in your arms. Ooh, just what everybody needs. I've gotta save me before it's too late. Before I burn my heart and kill my soul. Don't you think I don't care? 'Cause you know I would have given everything. I've been thinking about you. Been hurting, keeping it all to myself. But I need to save it before it's too late. Before I burn my heart and kill my soul again. Don't you think that I don't care? 'Cause I would have given everything I need to save me before it's too late, or it will burn my heart and kill my soul again. Don't you think that I don't care? 'Cause you know would have given everything, but I need to save me. Gracias. Moitas gracias. Gracias por contar conmigo esta tarde. Moitísimas gracias á Deputación. Enhoraboa por a iniciativa da ICC. Ahora vou interpretar un tema que se titula Shine Your Lights. Espero que lles guste. Don't let them change ya. Don't let them fool ya. Don't let them make you believe you're not good enough. They try to steal ya and take you on that way, but we were made strong and we will stay strong. Will you shine your light? Would you light up all this darkness? We don't need, we can
can stand no more pressure. We're gonna live this life in freedom. A new day's coming, bright and shiny, and we have no more fears in our hearts. We keep on walking, and they can't stop it. Found everything we need inside of us. Will you shine your lights? Oh, would you light up this darkness? We don't need, we can't stand no more pressure. We're gonna live this life in freedom. Light up, would you light up? I know you can. Oh, shine your lights. Oh, gonna live this life in freedom. Would you light up? Ooh, light up. I know you can shine your light. We're gonna live this life in freedom. We're gonna live. Ooh, this life in freedom. I know you can shine your light. Ooh, we're gonna live this life in freedom. Light up, would you light up? I know you can. Ooh, shine your light, shine your light. We're gonna live this life in freedom. Gracias, moitas gracias. Boas tardes e benvidos todos e todas ao Centro Cultural Marcos Valcárcel da Deputación de Ourense. Gracias, Natalia Kendra, por ser a encargada de poñerlle banda sonora a un día no que rendemos homenaxe en Ourense, unha vez máis, a cultura e no marco dun evento tan importante como é a ICC Week, que converte a nosa provincia na capital da vanguarda e a creatividade. Polo tanto, non imaxino un mellor comezo para este acto de entrega dos Premios Rodolfo Prada a Xestión Cultural que concede a Deputación de Ourense para distinguir a persoas, tanto profesionais como afeccionados, proxectos ou colectivos que se signifiquen pola xestión de iniciativas de carácter cultural e que desenvolvan a súa actividade na comunidade autónoma galega ou fora de Galicia, pero con claras referencias nos seus contidos e obxectivos á cultura galega. Este ano chegamos á cuarta edición deste certame que premia aquelas iniciativas que teñan cabida nalgunha das modalidades que se relacionan tradicionalmente no marco xenérico da cultura e, por extensión, de actualidade e de perspectivas de futuro no novo concepto das industrias culturais e creativas como son as artes escénicas, as artes plásticas, o audiovisual, a etnografía, letras, música, patrimonio histórico e cultural, industrias culturais e creativas e proxección exterior da cultura galega. No marco dos Premios Rodolfo Prada á Xestión Cultural, a Deputación de Ourense concede 3 premios que contan cunha dotación económica de 1.000, 2.000 e 3.000 euros, que se completa cunha escultura conmemorativa, obra do artista ourensá Manuel Buciños, recoñecido fai pouco pola Deputación de Ourense como fillo adoptivo da provincia e xunto cun diploma acreditativo de tal distinción. O xurado do premio encargado de escoller aos gañadores desta cuarta edición, reunido o pasado 9 de outubro aquí na Sala de Xuntas do Centro Cultural, estivo integrado polas seguintes persoas. Como presidente do xurado actuou o vicepresidente da Deputación de Ourense, Rosendo Fernández.
Como vogais, en representación da Xunta de Galicia, Anxo Manuel Lorenzo, quen delegou o seu voto en Rosendo Fernández, a deputada provincial de Cultura, Patricia Torres, en representación da Deputación tamén Antonio Piñeiro, quen delegou o seu voto en Rosendo Fernández, en representación da Deputación de Ourense, Juan Rivas, en representación da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, Uxío Novo. Actuando como secretario do xurado, o asesor de Cultura da Deputación de Ourense, Aurelio Gómez Villar. Examinadas todas as propostas presentadas ao certame, o xurado decidiu por unanimidade conceder un premio especial a título póstumo ao creador ourensán Alfredo Iglesias, editor da coñecida revista Coralia. Para elo, pídolle ao presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, que se achegue para facerlle entrega do galardón a Álex Regueiro, a quen lle cedo a palabra. Bueno, un trae unhas palabras preparadas, pero non contaba, ou sí, debería de contar ver aquí a persoas que converxeron na última coralia que fixo Alfredo, como vicepresidente Regueira, como Manuel Gago, e como o último gran retrato que fixo, que xa vos direi nestas palabras quen foi. Presidente Baltar, presidente Santalices, vicepresidente Regueira e Fernández, doblemente, que temos dous vicepresidentes en Ourense que se apelidan Fernández, autoridades, amigos e amigas. Moitas grazas ao xurado dos premios Rodolfo Prada por este recoñecemento especial a Alfredo Iglesias. Era un 12 de outubro de 1969, ano no que o home pisaba a lúa e ano no que un ourensán, Benjamín Suárez, participaba de tal momento histórico inmortalizando coa súa cámara fotográfica. Nesa data, nese ano, nacía Alfredo Iglesias, no barrio da Ponte. Quixo o destino que el tamén fose fotógrafo, e como destino é caprichoso, quixo que tamén o seu derradeiro retrato xo fixese a outro ilustro ourensán. No ano 2019, viñamos a facer unha sesión de fotos para a guía de viaxes de Galicia, da revista Coralia. Viñamos con tempo, como a ele gustaba vir. Ao chegarmos dixo, vou te levar a un sitio. Camiñamos. Cruzamos a Ponte Vella. Andamos, xiramos á esquerda. Baixamos até chegar a unha rúa na que se detivo e mirando cara arriba, di, aquí nacín eu. Lembro, dicía Alfredo, que cando marchamos a vivir a Santiago, cousa que eu non quería porque os meus amigos estaban aquí, nunha ocasión tiven que vir escapado ao saber dun canciño cuxa vida corría perigo. Vin por el en tren e levei no agochado baixo a Cazadora, por aquel entón tiña 6 anos. Deixamos o barrio da Ponte e fomos ao encontro de María Caldelas, a perfecta Cicerone. Ao cruzar novamente a Ponte Vella, Alfredo detívose, mirou cara atrás e dixo: non me importaría volver a Ourense, mais non houbo tempo. Pode que ata aquí todo soe moi romántico, pero se lle dixese que Alfredo Iglesias foi un dos primeiros guionistas da televisión de Galicia en programas como Buscando unha estrela ou as galas de Miss Galicia, que foi durante 4 anos locutor de los 40 principales, que foi o primeiro ilustrador galego en empregar técnicas digitais para a elaboración de ilustracións artísticas non publicitarias e o primer pintor hiperrealista digital de Galicia. Compre dicir aquí que nas galerías de Madrid o alcumaban el Antonio López del arte digital. Eso era todo un halago. Alfredo Iglesias foi o ideólogo da codificación para certificar as obras digitais. Falamos do ano 2007, empresa que levou a cabo outra empresa, nunca mellor dito, en época de pandemia. Foi portadista de Álvaro Mutis e arte finalista e ilustrador do grupo Planeta ata fai moi pouco. E para achegar un dos datos que dan calofríos, alá por o 2015,
isto só pode facer un ourensán, e vai quedar moi claro. Unha das publicacións daquel era coautor vende en Latinoamérica máis de 2.400.000 exemplares. Hoxe só quero falar del, non do común das nosas vidas, nin dos nosos traballos, só quero rematar estas pinceladas para que comprendan a xenerosidade que sempre o caracterizou. No ano 2015, ao poñerlle nas súas mans o encargo do libro Maestros de la Costura, que tamén pasaron por aquí. El dixo: meu amor, se somos vos para eles, somos vos para nós. E aquí nace Coralia. Quero dedicar este premio, para rematar, á miña familia, a miña nai, a meu pai, a meu irmán, a miña tía e as nosas cadeliñas, que foron e son a súa familia. Quero dedicarlo tamén a Carmen Pomar, a Natalia Palmou e moi especialmente a María Caldelas, que desde que falta, Alfredo, segues aí, sen pedir nada a cambio. Non podo deixar no tinteiro a Manuel Baltar, por impulsar este recoñecemento e por querer en nós e por querer en Alfredo. Alfredo con 7 letras, como as 7 letras de Coralia. Non se pensen vostedes que isto vou a dicir que é a idea miña, porque é a idea do presidente Baltar. As 7 letras de Ourense, as 7 letras de Galicia. Grazas, Baltar, por dicir aquilo de a ourensanía non esquece os seus fillos. E hoxe a realidade é que Alfredo permanecerá na historia da ourensanía para sempre. Remato estas palabras cunha mención moi especial a unha persoa cunha extraordinaria bonomía, a unha persoa que no momento máis difícil da vida de Alfredo tendeu a súa man para que todo fose máis sinxelo, a unha persoa a que lle debo, xunto cos anteriormente mencionados, todo porque non descoidaron e quixeron ao meu todo. Miguel Santalices. Deus che dea moitos anos de vida, tantos polo menos como os do presidente Albor, para que eu che poida devolver todo o cariño que nos deches. Moitas grazas. Continuamos agora coa entrega do terceiro premio que recaeu nesta edición en Carballo Interplay, un festival de contidos digitais, evento pioneiro a organizar a primeira competición de webseries de España. E entrega o galardón a presidenta da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, Pilar Portela, e recolle o premio o concelleiro de Promoción Económica e Turismo de Carballo, Xosé Regueira, quen ten a palabra. Podo quitar a máscara, verdad? Moitas grazas, señor presidente da Deputación de Ourense, señor presidente do Parlamento de Galiza, señor vicepresidente da Deputación de Ourense, deputados, deputadas, autoridades, señoras e señores, para un carballés é unha alegría inmensa sair ou vir a Ourense a recibir un premio. Ademais, veño dun concello que ten fortes vínculos con estas terras, onde temos moita xente residente, que xa carballesa dende hai moitas xeracións, pero que chegou do Ribeiro, e que, polo tanto, un orgullo estar aquí. Volveremos a estar moi pronto en Expo Ourense como cada ano, e para min é un orgullo doble tamén recibir este premio cando se lle dá ese premio especial a Alfredo, no que xusto ano antes da pandemia eu tiven a sorte de coñecer personalmente da man de Alejandro nos pabellóns de Expo Ourense, e que sentimos moito, el ben o sabe, a súa pérdida. Bueno, o Carballo Interplay é un evento extraño, moitas veces a xente que sabe o que é o festival e que sempre procuramos ir un poquinho por diante do que se está facendo a día de hoxe, incluso se nos ten calificado de freaks. Non somos freaks, simplemente creemos firmemente no talento galego, no talento de Galiza, da nosa xente, nas novas formas de narrar, nas novas formas de crear, e procuramos estar na vanguarda. A mí gustaríame dedicar este premio, primeiro, aos meus compañeros de corporación, evidentemente, por confiar en min en sacar este tipo de proxectos adiante, pero sobre todo ás mulleres que fan posible este proxecto. É un proxecto prácticamente organizado e participado por mulleres.
Por un lado, o talento da nosa directora, Sonia Méndez, e de toda a súa equipa, unha equipa prácticamente ao 100% de mulleres, se non me equivoco, e por outra banda, hai que recoñecer tamén o traballo das persoas que traballan nas administracións públicas, o Departamento de Cultura, aquí temos a súa técnica, tamén prácticamente exclusivamente temos un home, o concelleiro que nos fala que puñemos a nota de color aí, pero que realmente son mulleres a que sacan este evento adiante e que convierte unha vila, un concello pequeno como a Carballo de 32.000 habitantes no epicentro da creación digital e do talento digital non só de Galiza. Este ano tuvemos a Radio e Televisión Portuguesa, pero son asiduos ao noso evento, tanto a Televisión de Galiza, afortunadamente, como a Televisión Española, as plataformas de Plays, Fluxer, etc., etc. E para un concello pequeniño como a Carballo convertirse realmente na capital digital do Estado español e incluso a nivel europeo ou internacional, o último ano da pandemia tuvemos a Argentina, creo, é un orgullo enorme, non? Ogallá esta distinción sexa a primeira de moitas, ogallá veñan moitas adiante, pero moi agradecidos á Deputación de Ourense e á Asociación Galega de Profesionais de Xestión Cultural por, de alguma maneira, resaltar ese traballo de todas estas mulleres e de ver no noso festival, bueno, pois un evento singular que eu creo que abre camiños para outros moitos eventos. Moitas grazas e tamén moitas grazas por o agasallo de poder disfrutar dunha interpretación dunha voz tan bonita como a que temos hoxe aquí. Moi boa tarde. Vou deixar a técnica que diga algunha palabra porque eu aquí son prácticamente unha ocupa. Nada, simplemente quería aproveitar tamén para agradecer este recoñecemento porque, bueno, en estos 8 anos de edición que levamos do festival levamos moitas horas invertidas en pro da cultura galega, como decía Xosé Regueira, das novas formas de creación en galego. Eu creo que seguiremos adiante pelexando e acompañando todos estes novos formatos que se están a crear, estas novas formas de comunicar en galego. Grazas. Continuamos coa entrega do segundo premio que o xurado concedeu a patrimoniogalego.net, un sistema de información xeográfica construído a partir de WordPress que ten como obxectivo elaborar un catálogo social do patrimonio cultural galego estruturado por comarcas, por concellos, pero no que tamén pode recuperar información por tipo de ben cultural, por cronoloxía, en definitiva, é unha Wikipedia do patrimonio. Entrega o galardón o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices, e recolle o premio o creador do proxecto, Manuel Gago, quen ten a palabra. Presidentes Natalices, Presidente Baltar, amigos todos, para nós é un inmenso prazer estar hoxe aquí en Ourense, que é unha terra que sempre nos recibe moi ben e que temos, ademais, moitos colaboradores desta plataforma. Patrimonio Galego, isto é moi especial para nós, especialmente porque en este ano patrimoniogalego.net cumpre 10 anos. A veces pensamos que as novas tecnoloxías son novas e xa non son tanto, van collendo o peso do tempo e, sobre todo, van sumando, que é o que nos buscamos. En este momento, patrimoniogalego.net inclúe 12.300 fichas de catálogos de bens do patrimonio cultural de Galicia, no que hai desde humildes lavadoiros, petos de ánima, ata castros, pazos, castelos, hórreos, capelas, petóns de ánima, vamos, moitísimas cousas diferentes, catalogadas
por centos de persoas diferentes ao longo de toda Galicia, que o seu principal objetivo é facer visible. Porque a idea que está detrás de patrimoniogalego.net é a idea de que para protexer o patrimonio hai que ensinalo, hai que facelo visible. A mellor forma de protexelo é que a xente coñece, que o visite, que o use. Eso é moi importante. Entón, o que decidimos facer é apropiarnos de alguna forma do patrimonio, aproveitar o que nos permiten as novas tecnoloxías de conectar persoas diferentes repartidas por toda Galicia e fora de Galicia, construir un modelo que ata o momento é único a nivel europeo, é un modelo que se estuda e que se presenta en universidades en toda Europa como un exemplo do que poden facer a sociedade civil e o patrimonio cando se reúne, as posibilidades que ten. E, ademais, é un modelo que nos permite vertebrar o territorio. Por exemplo, consultaba as cifras vindo para aquí hoxe, por exemplo, un dato moi interesante que Ourense, entre os 20 concellos con máis bens catalogados pola xente en toda Galicia, Ourense ocupa 7, é dicir, unha das provincias nas que se nota máis preocupación e que ten máis bens catalogados dentro desta rede social, o cal nos axuda a amosar para toda Galicia pois moitísimo patrimonio. Simplemente dicir que todo este é un proxecto que se fai de maneira voluntaria, neste proxecto participa calquer tipo de persoa, temos desde arquitectos, profesores universitarios, arqueólogos, historiadores, amantes da arte, pero tamén temos técnicos de teatro, como teño aquí a miña esquerda, temos xente de todo tipo, maiores, xubilados, xente que está empezando a traballar, xente que acaba de ser da universidade, que está facendo másters. A idea que poidan traballar de maneira colectiva. E o que a principal ensinanza, e xa para rematar, que creo que é patrimoniogalego.net, é que Internet nos permite crear cousas novas, nos permite crear realidades culturais novas. A potencia que ten Galicia, o que moitas veces se nos decía que era un problema, non? O aillamento, a separación, o munifundio, as pequenas vilas, as pequenas aldeas, non? Que non tiñamos un sentido de cidade. A nosa cidade é Internet. Os galegos, ademais, aprendimos moi ben a entender que a nosa cidade está en Internet. Internet son as nosas rúas que nos conectan aos trens, as vías, ademais das interfaces físicas, a nosa gran potencia que nos podemos unir a través de Internet. Estemos onde estemos, nos preocupa a nosa parroquia, o noso concello, a nosa comarca, podemos traballar en común e construir algo grande entre todos que nos beneficia a todos en xeral e a cada un dos espacios en particular. Eso é a forza de Internet, esa forza da rede, é iso que intentamos tamén con patrimoniogalego.net. Entre o esforzo de cada quen, entre o amor pola súa parroquia, podemos conseguir algo conxunto para todos. Moitísimas grazas. Por último, chega o momento de entregar o primeiro premio desta cuarta edición, o Festival Internacional de Teatro de Ourense, FITO, que se celebra en Ourense cada outono e que está impulsado por Sarabela Teatro. Grazas a él, compañías galegas, nacionais e internacionais visitan Ourense compartindo escenarios, repartidos nos diferentes espazos e amosando o seu traballo artístico a uns espectadores e espectadoras críticas afeitas á nobre arte do teatro. Entrega este primeiro premio Rodolfo Prada a Xestión Cultural do ano 2021 o presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, e recolle o premio a actriz e docente Laura Míguez, a quen lle cedo a palabra. Bueno, apoiar aquí. Moitas grazas, Manuel, grazas a todas por este acto. Eu síntome moi honrada de representar a Sarabela porque como muller, como actriz e como galega estou convencida de que sen referentes non hai oportunidades. Moi convencida. E Sarabela, dende logo, foi un referente para min e para todas as profesionais da cultura en Ourense. E paso a ler agora as súas palabras. Con mágoa de non poder estar hoxe con nós,
o noso calendario de representacións así o impón, recollemos este premio cheas de agradecemento da man dunha muller maravillosa como é a nosa compañeira Laura Míguez, coa que nos une o amor polo teatro e o seu compromiso pola cultura. Non podemos estar mellor representados. Recollemos este premio, pois, coa mesma ilusión coa que hai 14 anos xa botou a andar o Festival Internacional de Teatro de Ourense, baixo a batuta e inspiración de Ángeles Cuña Bóveda. Amamantamos a unha criatura con paixón, ano a ano. Un sentimento que compartiríamos sen dúbida con outras citas culturais da cidade, que xa non existen ou tiveron que emigrar. O certame de banda deseñada, o outono fotográfico, o Festival Pórtico do Paraíso, o Festival Corpo a Terra, a Vela Áurea. Este galardón é para nós unha inspiración, un alento impagable que nos ancla a cidade que o viu nacer, aínda cando algúns a deixen de lado. Mil grazas. Non hai maletas para o fito, e longa vida a cultura. Asinado Sarabela Teatro. Moitas grazas. Fagolle chegar este caloroso aplauso e tamén quero dar paso a un vídeo para que as vexades a elas mesmas falando. Moitas grazas. Dalle 3, 2, 1, 0. Grazas, moitísimas grazas. Moitas grazas. Non sabemos se merecemos este galardón, pero a verdade é que o acollemos con moitísima ledicia e danos moita forza neste día hoxe que comeza unha nova edición do Festival Internacional de Teatro en Ourense. Por suposto, é o día ideal para recibir un premio que nos satisface moitísimo e que, por suposto, compartimos con todos os que axudaron a que o fito estea hoxe aquí. Todos os traballadores de Sarabela Teatro, por suposto, Ángeles Cuña, que foi a que iniciou a andadura deste festival, Fernando da Costa e Elena Seijo, os nosos técnicos, por suposto, José Rubén, e, bueno, todas as compañías que tamén pasaron por aquí, verdad? Galegas, do Estado español e de todo o mundo mundial que pasaron por aquí. Temos que disculpar a nosa ausencia porque este galardón supostamente se nos vai facer entrega mañá, pero nós mañá estamos actuando en Rianxo, ca Lingua das Bolboretas, ás 9 da noite. Entón é materialmente imposible estar convosco e darvos unha aperta enorme, protocolaria anti-Covid, pero igualmente expresiva. Temos tamén que compartir este galardón con todos os aliados que nestes 14 anos fixeron posible que o fito estivese vivo. Por suposto, o Teatro Principal onde estamos agora, a Deputación Provincial, a Casa de Cultura Manuel María de Barbadás, a Universidade de Vigo Ourense, a Agadic, os comerciantes da Praza de Abastos, o Liceo Recreo Ourensán, o Centro Cultural Marcos Valcárcel, e tanta xente que dende os seus lugares nos deron o pulo e o impulso necesario para levar a cabo esta cita cultural que queremos que responda un ano máis ás expectativas dos espectadores que é finalmente para quen traballamos. Ou sexa que, de novo... Nada. Grazas, grazas e viva a cultura. Para clausurar este acto, ten a palabra o presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar. Moitas grazas, Lara, grazas a todos por estar aquí, incluído Alfredo Iglesias, que tamén está aquí, por suposto. E estamos falando de cultura con mayúsculas, e eu quixera tamén lembrar como empezamos este acto, coa voz de Natalia Kendra, a música de Natalia Kendra. Iso é Ourense. Iso é cultura de nivel internacional. Estou seguro que se os componentes da xeración nós estuveran aquí, estarían en primeira liña aplaudindo tamén esta universalidade dunha voz como poucas en un contexto como este. Eu tive a fortuna de escoitala hai semanas na Ribeira Sacra, no Cañón do Sil, e crédeme que é un espectáculo maravilloso. Como que acabamos de ver, un concerto para 40, 50 personas que estaremos aquí
capaz de facelo, ojalá, diante de 100.000 nun estadio, e emocionar como emociona. Bueno, pois iso é Ourense. Ourense é isto, Ourense é cultura. Ourense falaba ahora a Fina, como Sarabela, que estaban en Rianxo, onde naceu Castelao, o director artístico da revista Nós. O día 30 de outubro se farán 101 anos da aparición do primeiro número da revista Nós. Estamos nunha cidade eminentemente en unha provincia cultural. Estamos rendendo homenaxe a Rodolfo Prada, e está aquí o presidente da Asociación Cultural, Rodolfo Prada Chamochín, a quen teño o gusto de saludar, xa o fixen personalmente, porque el sabe, el foi un dos impulsores de recuperar a súa memoria. Rodolfo Prada, para que non o saiba, e volva a conectar con Castelao, foi a persona que en Bos Aires recibiu a Castelao, lle deu cobijo, lle deu alimentos, estuvo con el, foi o seu albacea testamentario. Rodolfo Prada tiña, a parte da súa condición galeguista, política, el foi o impulsor do busto de homenaxe a Alexandre Bóveda, ourensán, tío neto, creo, de Ángeles Cuña Bóveda, unha das factotum, a alma mater de Sarabela. E Rodolfo Prada profesionalmente era comercial dos laboratorios do Dr. Andreu. Isto é unha circunstancia curiosa, porque gracias a esa situación iba por toda a Sudamérica, por todos os países, creando células do Partido Galeguista, pero patrocinados por Cataluña, que ten a súa cousa que destacar. Pois ese era Rodolfo Prada. Rodolfo Prada, un magnífico ourensán que tiña a idea de volver a Galicia, puxo dúas condicións, que houbera democracia e que tivéramos goberno propio. Eso conseguímolo, estamos nunha Galicia democrática e os seus restos reposan xa xunto aos da súa muller Manuela Fraga no cemiterio dos Peares, que é ali onde naceu. Bueno, pois nós, homenaxeando a Rodolfo Prada, homenaxeamos os xestores culturais. E saúdo e agradezo tamén a presencia da presidenta da Axencia Galega de Profesionais da Xestión Cultural. O facemos nun marco como este, que é a ICC Week, 7ª edición, un evento consolidado, convertindo Ourense no marco das industrias culturais e creativas, grazas a Juan Rivas, o impulsor das xornadas, Aurelio Gómez Villar, que está por ali, que son os que as materializan, os que están a traballar xa na 8ª edición do ano 2022, onde moitos dos asistentes poderán vir en tren de alta velocidade. Ourense estará a 2 horas e 8 minutos de Madrid, parece unha quimera, pero estamos a meses, a pouquísimos meses deso, e esa sacudida a nivel de comunicacións, ese efecto competitivo do territorio, pois tamén o vamos a notar na vanguarda, nas iniciativas, na tecnoloxía, na innovación, etcétera, que representa un evento destas características. Falamos de cultura, falamos de Rodolfo Prada, falamos de Buciños, o autor das estatuiñas que concede e que teñen moito máis valor que o económico dos premios, porque están feitos por alguén que non nacendo en Ourense, podíamos dicir que os de Ourense nacemos onde nos peta, Buciños decidiu nacer noutro sitio, pero próximamente o homenaxaremos como fillo adoptivo que é da provincia de Ourense. Saludo tamén a Xosé Cid, que está con él, a Alexandre Sotelino, a todos os que estades hoxe aquí creendo neste proxecto cultural con mayúscula que vamos a seguir desenvolvendo e apostando por él. Vimos de celebrar a 26 edición do Festival de Cine de Ourense, o Festival de Cine de Galicia. No mes próximo poremos en marcha a Mobile Week con Barcelona Mobile World Congress, tanto no ano 21, no 22 como no 23. Esa é unha aposta continuada e eu espero que en semanas ou en días anunciemos tamén outro gran evento relacionado coa vanguardia que tamén sitúe a Ourense con esa visibilidade, que será fillo da ICC Week, porque é froito dos debates, das reflexións deste foro permanente aberto de diálogo e de coñecemento que é a ICC Week. Bueno, parabéns a todos os premiados, xa para rematar. Eu non quero deixar pasar esta oportunidade para decir que isto non quede aquí, que isto sirva para seguir afondando neses lazos que temos xunguido, que isto se trata de traballar en rede, de traballar sin límites, que non hai fronteiras xeográficas, que as fronteiras, se existen, serán as mentais de algúns. Isto é un espazo para a tolerancia e, por iso, recoñecendo a Alfredo Iglesias, premio especial, eu suxírolle a Alex
que fagamos unha selección dos seus mellores traballos, non só fotográficos, e que o ano que ven na edición 8ª da ICC Week pois teñamos a posibilidade, todos os que a visiten, de poder achegarse a súa obra, a súa trayectoria de compromiso dun ourensán que creía, que cree e que seguirá creendo en Ourense, porque mentras falemos dele estará con nós. Eu non teño ningunha dúbida de que esa conexión existe e será eterna. E a Carballo Interplay, o vicepresidente tamén da Deputación da Coruña e a técnica, pois que sexamos capaces de xunguir lazos, pois, por exemplo, co Festival Internacional de Cine de Ourense, sumar, neste caso, e multiplicar, e creo que todo vai a favor do territorio e beneficia a todos. E patrimoniogalego.net falamos antes que podemos dar unha exclusiva mundial dentro de días, semanas, e me vou a estar caladiño e fixeches ben en non contarme toda a historia porque o soltaría aquí xa, por o que ven, e, por suposto, que conta connosco non só para apoiar, sino para formar parte a título como institucional ou con moitos de nós. Está aquí hoxe dous vicepresidentes da Deputación, Rosendo e César Fernández, a diputada de Cultura, Patricia Torres, que estaremos encantados de potenciar e que se agora son 7 de 20 a presencia de concellos ourensáns, pois que sexan 14 de 20, que por nós que non quede, porque seguiremos homenaxeando así a todos os que puxeron en marcha este pensamento de país, de nación cultural que é Galicia, como me refería antes a xeración nos. E para Fito, pois, nós estamos aí, estivemos sempre, estaremos, loitaremos para que algunhas das iniciativas culturais que deixaron de celebrarse na cidade poidamos volver a poñelas en pé. Para a nosa cultura se escribe con mayúscula, para a nosa cultura é transversal, para a nosa cultura é o máis importante da acción dun goberno. Está moi ben as carreteras, todo eso, pero a cultura é o que nos define, é a identidade, a cultura é un plus con respecto a outras cuestións e sempre nos encontraredes aí, porque con Sarabela creo que a relación foi sempre magnífica, sodes un exemplo, unha referencia, non só en Galicia, sino a nivel internacional. O Fito é unha realidade que corrobora esa idea e, polo tanto, vamos a seguir xuntos. Parabéns a todos os premiados e eu creo que me vou a calar porque estamos deseando escoitar de novo a Natalia Kendra, que esa sí que paga a pena. Moitas grazas e boas tardes. Ata aquí esta entrega de premios. Quero agradecervos a todos en nome da Deputación de Ourense que estiverades aquí acompañándonos e arroupando, sobre todo, os protagonistas reais deste certame que son os xestores culturais. Grazas a todos polo voso inestimable traballo. E para poñer o broche de ouro a esta xornada, pois Natalia, tócache volver a deleitarnos coa túa música. Graciñas a todos, vémonos o ano que ven. Deixo vos con Natalia e coa maravillosa programación da ICC Week. There was a time when everything seemed so bright. How did we get to this? How did we lose it all? You were for me my biggest pride. Now I can't deny. No, I'm missing you tonight. Now I can't see your face. I think about the times that we spent together, baby. If I could get him back, ooh, I want you so bad. No, this can't be the end of us. After all we've been through, after so much love, so much love. Where is the love? Where is the love? Ooh, baby, I can feel it no more. I can feel it no more.
here I am, same place, same bed. All I remember, those sweet memories. You were for me my biggest pride. Now I can't deny. No, I'm missing you tonight. Now I can see your face, baby. I think about the times we spent together, baby. If I could get them back. Oh, baby, I want you so bad. No, this can't be the end of us, baby. After all we've been through, after so much love, so much love, where is the love? Where is the love? I can't feel it no more. No more. Tell me, baby, was it just a fantasy on my own? Was it just a fantasy on my mind, on my mind? Tell me, baby, where is the love? Moitas gracias. Moitas gracias a todos. Felicidades outra vez por toda esta organización, por a ICC. Estou encantada, a verdade que me emociona moito pois estar aquí. Moitas gracias. E vos pediríamos que as autoridades e os premiados, por favor, fagan unha fotiño de familia. Gracias a todos.